Vale, pois benvidos a este webinar que é sobre execución e descarga de informes. Vale, entón, bueno, sabedes que en Coja os informes serven para reunir datos, para ofrecer información e xerar todo tipo de estadísticas, listas de usuarios ou listas de localizacións, etc. Entón, para acceder ao módulo de informes, perdón, poder executalos e consultalos despois, pois podemos clicar no módulo de informes aquí ou tamén podemos facer dende máis e informes e lévanos ao mesmo lugar. Entón, se queremos consultar todos os informes que hai disponibles, tenemos que darlle aquí a utilizar gardados. A ver, un momentiño. Accedemos aquí aos informes gardados e aquí amósasenos unha lista con todos os informes que hai disponibles. Entón, aquí aparecenos, este é un contorno de probas, entón en produción seguramente teñades máis ou distintos. Neste caso vemos que mostrasenos un A20 de 53, vale? Que son os que hai agora mesmo aquí. Temos a opción de velos todos, se lle damos a todo ou ver por 50, e aumentásenos a listaxe. Vale, o que vos dicía, aquí temos a listaxe de todos os informes que hai disponibles, vale? Temos aquí para filtrar para filtrar pola data, polo autor non ten moito sentido porque todos os informes o autor é Xercode, vale? E por palabra clave. Para buscar podemos facelo dende este filtro de aquí ou dende este buscador, vale? Por exemplo, imos buscar todos os informes que teñen que ver con exemplares. Vale? E xa nos aparece que estás nos a amosar unha de 11. Si, os informes xa están no voso entorno. Estou respondendo á pregunta. Entón, son informes creados por Xercode. Entón, o que vos dicía, ao recuperar por palabra clave exemplares, pois amósasenos todos os informes que teñen que ver con exemplares, vale? Se queremos limpar aquí, daríamos de aquí e xa volvemos a ter 53. Se buscamos tamén por aquí, vale? Vale, unha cousa, estes webinars estánse grabando e vanse subir á rede, co cal é recomendable que non poñades a cámara, vale, non o dixen antes. Nada. Sigo aquí, entón, eso, podemos, o que vos dicía, podemos empregar este buscador de aquí, sempre cando logo limpemos os datos. Eu prefiro utilizar este buscador de aquí, é máis sinxelo, pero bueno, como vos prefirades. Entón, para executar un informe, para executar un informe, teríamos que localizar o informe que queremos. Podemos tamén ordenalo, se clicamos aquí, ordenase alfabéticamente, vale? Este sería o ID do informe, non vai coincidir cos que tedes vos, porque este xa vos digo que é un contorno de probas e ao mellor os IDs cambian, pero se coñecemos o ID tamén podemos buscar polo ID. Vale, entón amósasenos todos os que teñen o número 2. Vale, entón, o que temos que facer para executalo, como dicía antes, localizar o informe que queremos executar. Temos dúas opcións. Dependendo do informe que estemos a executar, poden darse dúas opcións. Que se execute automáticamente,
por exemplo, exemplares por idiomas, ¿vale? Damos ya aquí a executar. Vale, e aquí aparecenos pois todos os idiomas que hai e cantos exemplares están catalogados con ese idioma, vale? Isto é importante que o especifiquedes a hora de catalogalo na cabeceira para que se recuperen este tipo de datos. Como vedes aquí, este número que está baleiro, que non corresponde nin a galego, nin a castelán, nin a nada, nin a ningún idioma, é porque non se catalogou, non se especificou o idioma do exemplar, co cal non aparece aquí. Outro que vos dicía, imos volver aquí a informes gardados, podemos facelo dende aquí arriba ou dende aquí á esquerda, vale? A outra opción que se nos pode dar é que se nos apareza unha pantalla na que teñamos que configurar os parámetros para executar o informe. Por exemplo, o primeiro, que sería a búsqueda de exemplares para as etiquetas, para imprimilas, temos que especificar, por exemplo, tendríamos que darlle a executar, que é o que se fai normalmente para executalo, e aquí amósasenos como un formulario. Estou respondendo aquí a pregunta. Os dúbidas, pois o idioma no que estea, no que se... Pois, en principio, dependendo da catalogación que esteades facendo, pero sí, podedes especificar o orixinal e ademais a edición do disco, que é a información relevante. Vale? Entón, como dicía, este tipo de informes, para poder executalo, temos que especificar a data entre dous rangos. Entón, simplemente teríamos que especificar, por exemplo, aquí, imos poñer, por exemplo, de maio ata... Podedes facelo así ou especificar directamente co 22 ata setembro, por exemplo, tampamos aquí. Entón, daríamos a executar, vale, xusto non hai informes. Vale, imos a volver aquí atrás e damos a executar. Imos poñer dende o ata o 21. Vale, aquí amosaríasenos todos os códigos de barras dende as datas especificadas, vale? Entón, podemos darlle aquí a amosar os 42 resultados, os 50, vale? Entón, neste caso, este informe é útil para copiar a información e se queremos ir a máis ferramentas, creador de etiquetas, damos un novo lote e copiamos os códigos de barras, pois xa teríamos aquí todos os códigos de barras do informe que acabamos de executar. Vale? Entón, este informe, como vedes, amósasenos toda a información, todos os códigos de barras de busca de exemplares por etiquetas. Vale? Podemos volver cada atrás aos informes guardados. Vale, agora imos explicar como descargar os informes, a información que nos devolven estos informes. Vale. Outra cousa que esqueci mencionar antes, por aquí podedes tamén navegar entre os informes con estas flechiñas, vale?
Entón, por exemplo, para descargar a información dun informe imos por, por por certo, este buscador é sensible ás tildes, vale? Entón, teredes que poñer, por exemplo, títulos, se non poñemos o tilde non nos vai recuperar, vale? Entón, tedelo en conta. Vale, entón aquí teríamos o informe pois 35, lista de títulos en castelán. Entón, para descargalo simplemente temos que primeiro executalo, vale? E agora podemos descargalo, temos aquí este botonciño que pon descargar. Hai dúas opcións para descargalo, que sería como folla de cálculo Open Document, que é o máis cómodo, vale? Daríamos aquí. Tarda un pouquiño porque hai bastantes títulos. Eso hai. Bueno, como vedes, o informe xa está executado, que está tardando tanto é para descargalo, vale? Pero aquí teríamos os títulos. Vale, a terceira páxina. Podemos aquí tamén especificar cantos queremos que se vexan por páxina. Vale, non sei que pasou ca descarga. Vale, vou executar outro. O de castelán ten moitos. Vamos probar co de inglés. Vale. Descargar, como dicía, folla de cálculo Open Document. Sí, na cabeceira. Estou respondendo de definir a lingua dos materiais e no 0 en marca, no 008. Vale, xa se nos descargou, vale, por defecto aquí vaiseme abrir como este de aquí, como bueno, a min pónseme en descargas, vale, porque teño configurada así. Como vedes, vaiseme abrir co Excel, vale, aquí teríamos pois a listaxe cos códigos de barras, co título, vale, e tamén podemos abrilo con descargas, abrir con LibreOffice. Vale, é o mesmo, temos aquí, abrimos as táboas, as filas, perdón. Vale, e aquí teríamos pois a listaxe dos títulos en inglés, como dicía o informe que executamos. Vale, entón, esa é unha forma de descargalos. O que vos dicías, a min por defecto descárgaseme na carpeta de descargas do ordenador, pero se o tedes configurado pode ser que vos vaya ao escritorio, vale? A outra opción de descargar o informe sería nun arquivo .csv. Isto que texto separado por comas. Entón, se o descargamos, oi, non sei cal foi.
Bueno, se o descargamos aquí xa o temos configurado para que se vexan ben as columnas, vale? Entón, tamén pode pasarnos que teñamos que configurar convertir o arquivo, vale? Entón, para facelo teríamos que abrir un Excel en branco. Ai, vale? Darlle a datos, darlle aquí a obter datos externos e aquí seleccionar dentro un arquivo de texto. Vale, entón imos a descargas, que é onde teño todas as descargas, vale? Damos a importar e aquí teríamos que especificar unha codificación. Primeiro, delimitados, isto é importante, e aquí teríamos que seleccionar que está case ao fondo Unicode UTF-8, vale? Despois damos a seguinte e tedes que fixarvos como están postos os separadores, vale? Neste caso vemos que temos que quitar así, están con puntos e comas, vale? Para que se vexa ben. Ás veces pode estar separados únicamente por comas, se poñemos así non aparece ben aquí nesta vista previa, vale? Entón, o importante é ver, fixarse en que tipo de separador está empregando. Entón, damos a punto de coma, damos a seguinte e damos a finalizar. Damos a aceptar. Entón, aquí apareceríanos xa a información totalmente desplegada e sen cousas raras, porque pode ser que descarguemos o CSV e non se nos amose correctamente. Vale, despois isto pode guardar como unha folla de cálculo normal. Podedes guardalo como queirades. Vale, xa teríades aquí a información do informe. Entón, vou vos ensinar aquí en informes guardados, podemos volver cara atrás dándolle aquí ou volvendo directamente a informes. Entón, daríamos a informes guardados. Bueno, os informes máis empregados no uso da biblioteca son os de busca de exemplares para etiquetas, que nos serve para imprimir os códigos de barras ou os tejuelos, vale? Despois tamén podemos empregar o de código de barras de exemplares dende o último impreso, por exemplo, eu daríalle aquí a executar e aquí este é un deses informes que nos exixe un formulario para poder executalo. Entón, imaginemos que o último impreso neste caso pois foi este de aquí, copiamos o código de barras deste lote que xa tiña eu aquí, pegamos o código de barras, damos a executar o informe, entón amosaríasenos pois 121 mostrándose únicamente 20, vale? Podemos ubicar que se nos mostre 100 e aquí teríamos todos. Entón tamén podemos descargalo, aquí se o descargamos como texto CSV, pois vais nos abrir, xa teríamos aquí todos a listaxe dos códigos de barras, poderíamos copialos e mesmo pois crear outro lote de etiquetas, vale, para imprimir. Despois tamén temos outra opción que é dos informes que máis empregados, que sería o de bibliográficos dados de alta, que sería este de aquí. Ollo, son bibliográficos dados de alta, non exemplares, é dicir, é a parte común dos libros, vale, do que estedes a catalogar. Entón, non son os ítems específicos, son os bibliográficos, o que catalogachedes. Entón, daríamos a executar, especificaríamos unha data, por exemplo, en xaneiro de 2021, vale? E aquí o único que nos amosa pois é a cantidade de bibliográficos que foron dados de alta dende a data que especificamos, vale?
Despois, o que vos dicía, este sería o de bibliográficos dados de alta, pero tamén podemos buscar os exemplares dados de alta, número de exemplares dados de alta. Isto sí que se referiría aos libros en concreto que tedes no voso centro. Entón, damos a executar, especificaríamos unha data, por exemplo, queremos ver dende o 01, se queremos ver todos os exemplares que se catalogaron pois no ano 2020, ata decembro de 2020, todos nun ano, damos a feito e damos, bueno, neste caso devolvernos dous, imos volver a executalo en 2021, a ver. Vale. Entón, non, estaba ben, vale. Simplemente especificásenos que a nosa biblioteca creou 42 exemplares, vale? Da data, sí, en principio, claro, efectivamente. Entón, volvemos aquí aos informes. Vale, outro que tamén se utiliza moito é o de fondos máis emprestados pois por materia. Por exemplo, executar, pois o mesmo, dende o 01, 2021, ata 31 de 2021. Vale, entón os máis emprestados aquí especificásenos que son, bueno, neste caso está por materiais, vale. Despois teríamos os fondos, onde está aquí? Os fondos máis emprestados, que tamén son un dos máis empregados, que serían, pois, se non especificamos unha data de primeiras e poñemos pois a día de hoxe, que estamos a 7 do 2 do 2023, damos ya feito e damos a executar o informe, pois amósasenos todos dende que está en funcionamento. Vale? Aquí teníamos pois os últimos e así. Vale? Entón, neste caso, pois prestáronse os máis prestados, amósasenos o total de préstamos que se fixeron e o título. Vale? Entón, se o queremos descargar, vale? Vale, como vedes, este vese raro, vale? Entón, se abrimos o Excel, en branco e volvemos a datos, estamos nos fondos máis emprestados, damos a importar e temos que especificar, como dicíamos antes, para que se vexa ben, case ao final estaría Unicode UTF-8, delimitados, seguinte, e neste caso, pois está, o separador sería un punto e coma, vale? E sabemos que non nos separa, damos a seguinte e finalizar. Aceptar. E xa os temos aquí co seu título e o número de veces emprestado. Vale? Estes datos son de, xa vos digo, dun entorno de probas, co cal a vos sairá vos moito máis amplo, vale? Con máis datos non, con máis número de préstamos. Vale, non guardar.
Vale. Despois tamén teríamos os exemplares por idioma, que o vimos antes. Oime aquí, informes. Exemplares por idioma. Non sei se o chegar a executar antes. Vale, sí. Vale, entón, en principio, o tema dos informes de como executalos e como descargalos, simplemente sabedes que simplemente localizar o informe que queremos, podemos buscalo aquí neste buscador ou neste outro buscador pola data, polo autor non, porque xa sabemos que son todos de Xercode, pero por palabra clave, vale? Importante, se por exemplo buscamos aquí exemplares e damos de aplicar, xa nos amosa 11 informes e para volver a ver todos os informes que hai non basta con eliminalo daqui, senón que temos que darlle aquí a limpar para que nos amose os 53 informes que hai disponibles neste momento, vale? Despois, temos o informe de atrasos que non está ubicado aquí en informes, non está, tamén podemos buscar aquí, esquecime mencionar, bueno, por idiomas, vamos buscar, non informes por idioma, perdón. Vale, ao estar en singular sí que non lo recupera, vale? É moi sensible este buscador, así que tédelo en conta. Xa vos digo que distingue entre tildes e non, vale? Oi. Vale, non mo está recuperando porque eu xa teño a busca feita de antes, entón tería que limpar aquí para que me recupere por título, vale? Sí, pódese facer o listado de títulos para devolver fora de prazo. Este é o que vou explicar, que non está aquí ubicado nos informes, utilizar gardados, vale? Non está aquí, non accedemos a el dende aquí, non está aquí. Co cal teríamos que ir bueno, a coja e teríamos que ir a circulación, se sexa dende aquí, vale? Ou dende aquí, vale? Entón, o que temos que estaría aquí o informe de atrasos. Temos aquí os atrasos e atrasos con sancións, pero non vai haber nada porque en escolares non se traballa con sancións, vale? Entón, volvemos aquí a circulación, damos de atrasos, vale? E aquí o que nos devolve este é un informe, o que nos devolve sería, vou cerrar isto de aquí, sería un informe de todos os ítems que están atrasados a día de hoxe, vale? Entón, podemos filtrar aquí especificar por data de vencemento, de unha data atra outra, polo nome do usuario que ten o préstamo vencido, ou polo número de carné tamén, por categoría de usuario, é dicir, se queremos buscar todos os alumnos de infantil que teñan libros con atraso, pois daríamos a infantil. Bueno, podemos especificar curso e grupos, se o especificades, o DNI normalmente un neno non vai ter, isto non procede porque non hai sancións, o ítem, pois, se trata de un ítem de tipo prestable ou dunha mochila, vale? A biblioteca que vai aparecer por defecto é a vosa, a que teñades vos. E nada máis, imos filtrar aquí todos os préstamos dos usuarios de categoría infantil. Entón, daríamos de aplicar filtro e recuperanos pois sete ítems, vale? Co seu usuario correspondente, por exemplo, este ten 2 ítems. Este usuario é o mesmo e ten 2 libros pendentes de devolver. Vale, se queremos reiniciar o filtro, temos que darlle aquí a reinicializar filtro
esa nos volve a aparecer os 35 ítems que hai atrasados a día de hoxe. Vale, entón, aquí tamén podemos utilizar este buscador, por exemplo, pois por Pérez, xa vos digo, é sensible ás tildes, vale, entón aquí amosaríanos pois todos os usuarios que conteñen Pérez que teñen ítems atrasados, vale. Outra cousa importante, bueno, se borramos aquí automáticamente se limpa a información, vale? Outra cousa importante, se lle damos a amosar calquera ítem actualmente prestado, o informe vaise converter nun informe de préstamos en vez de atrasos, vale? É dicir, mostraránse todos os préstamos que ten a nosa biblioteca nese momento, independentemente de se están vencidos ou non. Imos darlle aquí, damoslle a aplicar filtro, vale? En este caso, pois xa vos digo, os datos son moi baixos porque é un contorno de probas, entón aparecen os 50 ítems e nos aparece coa data de vencemento, o nome do usuario, coa biblioteca que pertence, que normalmente vai a ser a vosa, o título, o seu código de barras, vale? E a asignatura. Vale, podemos navegar por estas pestanas, tanto arriba como abaixo. Vale, entón, se queremos descargar esta información, non nos vai dar a opción de descargarlo como unha folla de Open Document, vale? Que é o máis cómodo porque non hai que converter o informe. Entón, para baixalo únicamente podemos facelo dende aquí, damoslle a baixar o arquivo dos atrasos, vale? Eu se descarguei con facilidade. Entón, bueno, deste non sería dos atrasos porque temos vale, veise raro, porque temos aplicada este filtro que nos di que queremos descargar todos os préstamos que existen a día de hoxe. Vale, vedes ben o que estou compartindo, non? Vale. Entón, imos aquí a nosa carpeta de descargas, vale? O arquivo que se descargou foi este, entón, ao abrilo, como vedes, aparece raro. Vale, é que me saía unha mensaxe. Vale, entón vedes que este informe pois non nos serve para interpretar esta información, vale? Entón o de antes, volvemos a abrir un Excel. Vale, damoslle aquí a datos, obter datos externos dende un arquivo de texto, vale? E agora ubicamos no noso ordenador onde estea este, e aparecenos este. É moi importante que especifiquedes o de delimitados porque se poñemos de ancho fijo en que poñamos que a codificación sexa Unicode UTF-8, damoslle a seguinte, non nos vai deixar empregar os separadores, vale? Entón volvemos ir para atrás, damoslle a delimitados, damoslle a seguinte, asegurámonos que está esta codificación, damoslle a seguinte, e aquí o que vos dicía, fixámonos en cales son os separadores. Antes vimos un que eran con punto e coma. Sin embargo, este non nos serve porque non nos funciona, entón tería que ser con coma. Pois non sei, claro, é que a min saiume un aviso de que estaba cortado, pero bueno, se me escoitades ben a maioría. Vale, como vos dicía, o separador que se emprega neste informe en concreto, que é o de préstamos totais, o da coma, vale? Entón, damoslle a seguinte, vale? Damoslle a finalizar, aceptar, e xa temos aquí, pois, a data de vencemento,
vale? Como vedes, todavía hai algúns que están pendentes de devolver, que están para maio de 2023, porque estos son todos os, e vemos que son 50-50, vale? Porque a primeira casiña é da cabeceira. Entón, temos aquí, vale, vale, con esto tamén, oi, vale, podemos tamén, pois, filtrar. Damos a filtro, podemos filtrar pois polos que estean pendentes polos préstamos feitos en 2023. E filtranos isto porque está posto este filtro, vale? Como fixen? Simplemente cancelar, damoslle aquí a opción de filtro, agora está reseteado, vale? Damoslle a filtro e vedes que nas cabeceiras do informe aparecenos para unha flechiña. Entón, simplemente seleccionamos polo ano que queremos, pois no 2022, aceptar, e aquí teríamos todos os préstamos de 2000, coa data de vencemento de 2022, vale? Vale, por título non tería moito xeito, pero bueno, para que vexades que podedes filtrar esta información, vale? Que non é simplemente un informe, senón que podedes especificar, pois, filtrar polo ano, empregando os filtros. Tamén podes facelo se descargamos, se abrimos este con LibreOffice, vale, aquí tamén nos vai aparecer como separalos, vale? Por defecto, imos probar a ver se así vemos a información ben. Abrir. Vale, en principio parece que vese ben. E aquí tamén poderíamos filtrar, vale? Aínda que aquí únicamente non nos deixa facelo. Para unhas cousas é mellor o Excel e para outras é mellor o LibreOffice, vale? Entón, vale. Como vos dicía, este informe que está ubicado en circulación, únicamente podemos descargalo como CSV, vale? Teremos que facer a conversión da codificación para poder visualizar os datos ben. Vale, vou responder aquí a María Luz Barreiro. Sí, o bibliográfico é a parte común. Vale, simplemente o que terías que facer é acceder ao rexistro bibliográfico, neste caso de Memorias dun neno labrego, que xa o tiñas catalogado no teu centro, tes que acceder ao seu bibliográfico e colgarlle os teus exemplares propios, vale? Entón, por exemplo, imos probar con Los misterios de Madrid, vale? Que está prestado a esta persoa. Se nos queremos engadirlle un ítem que só temos un, simplemente daríamos ya novo ítem, e aparecenos o formulario para engadir pois os exemplares que temos. Neste caso 5, pois podemos incluso poñer a información, se todos van ter a mesma asignatura, pois daríamos a engadir varias copias do ítem e especificamos 5, vale? Simplemente teríamos que cumplimentar a información, pero bueno, isto é contido doutro webinar que se vai dar de alta de exemplares, alta múltiple e demais. Vale, pero a diferenza basicamente é que a vista normal, o rexistro bibliográfico sería esta parte de aquí e cada un dos exemplares estarían reflexados aquí. Por exemplo, imos ir vou buscar un a ver se ten varios. Este de aquí, vale? Neste caso, este sería a parte de rexistro bibliográfico e cada un destes, neste caso 4,
é un exemplar, vale? Cada un ten a súa asignatura, neste caso coinciden, pero pode ser que un estivera ubicado no departamento e outro na biblioteca, vale? Estaría especificado porque cada un deses exemplares tería as súas características propias. Vale, despois, se facemos unha busca, por exemplo, queremos recuperar pois todos os documentos que están nas aulas, pois damoslle aquí aulas, damoslle a busca avanzada e aquí poderíamos, este sería outro informe que poderíamos descargar dende aquí para recuperar todos os libros que estean definidos nas aulas. Entón, podemos facelo exportando resultados a un ficheiro de códigos de barras, que o que fai é descargarnos un documento de texto. A ver se o descarga. Vale. E simplemente temos aquí os códigos de barras de todas as aulas e poderíamos pois ir a ferramentas, engadir, crear un novo lote e pegar os códigos de barras que están ubicados nas aulas, vale? Como vedes son de distinto tipo, hai algúns que non se prestan, outros que sí, vale? Tamén podemos exportar este arquivo como CSV, simplemente teríamos que darlle a exportar como CSV. Este non é, vale, e vésenos raro porque temos que abrir un novo Excel. Ir a datos, obter datos secuentes externos dentro dun arquivo de texto e o informe que se nos descargou, o último, das 16:45, é o de ítems, damos a importar e o de antes. Aquí, por defecto, apareceume de ancho fijo, tedes vos que fixar, damos dalle delimitados, vamos para abaixo, UTF, vale. En este caso o separador parece que é unha coma, vale? Xa se coloca ben a información, finalizar, vale? E aquí teríamos pois os códigos de barras e os títulos dos libros ubicados nas aulas. Podemos editar a nosa busca, por exemplo, pois dos que sexan prestables. Todas as localizacións, damos a buscar e vai nos aparecer un montón. Pois son todos os libros que están figuran como prestables. Vale. Entón, non sei se tedes algunha dúbida máis sobre isto. Si, o webinar de catalogación, bueno, o de adxuntar ítems non é, adxuntar non, dar de alta exemplares non é o webinar de catalogación, este sería o de alta de exemplares, que é simplemente pois no que se vai explicar pois como engadir ítems a un rexistro bibliográfico, vale? Aquí tamén podemos filtrar as columnas que queremos que se vexan, así estamos quitándoas, vale? Entón, non sei se tedes algunha dúbida de algún informe ou queredes que repita algo. Si, podes especificar o número de rexistro que queiras, pero entón non vai coincidir co código de barras. Se ti non pos ningún número de rexistro, vaise xerar automáticamente co número incremental, é dicir, seguindo a secuencia do último exemplar que se deu de alta.
Entón, ti podes especificar o número de rexistro que queiras, pero o único que non vai coincidir co código de barras. Eh, Non sei se tes algunha dúbida máis dos informes ou de algo que queirades comentar. Non sei se foi moi rápido ou algo. Entón, se vos parece deixámolo aquí, e nada. Si, é moita información, pero bueno, estes vídeos van estar seguramente colgados e podedelos ver as veces que queirades. Bueno, se queredes que repita algún paso ou hai algo que non vos quedou claro, vale, pois nada, deixámolo aquí entón. Moitas grazas a todos e grazas por asistir. Seguramente estarán na asesoría de bibliotecas escolares, pero non o sei seguro. Vale, entón nada, deixámolo aquí. Veña, boas tardes a todos.